O Noia Portus Apostoli celebrará o seu campus de verán do 4 ao 8 de agosto. Poderán participar os nacidos entre 2009 e o 2021 nesta 17ª edición do campus. O verán é época de descanso por excelencia, das vacacións en familia e das longas xornadas de praia. Sen embargo, sempre hai espazo para o deporte e na comarca hai unha ampla oferta de actividades deportivas impulsadas polos concellos e os clubs. Noia vivirá a 17ª edición do campus de verán do Portus Apostoli. Este ano, esta tradicional actividade desenvolverase do 4 de agosto luns ata 8, venres. Os nenos e nenas nacidos entre o 2009 e o 2021 poden participar no campus, cita na que poderán aprender sobre fútbol sala, os valores positivos que ten o deporte, o compañeirismo, os bons hábitos alimenticios grazas ás merendas saudables e, como non, para divertirse. Desenvolverase en horario de 10 da mañá a 1:30 da tarde e o prazo de inscripción xa está aberto. Haberá diferentes formas dispoñibles para poder anotarse. De forma física poderase realizar no local social do club situado na rúa Cascasía número 7 en Noia ata o 24 de xullo. E tamén é posible formalizar a inscripción de forma online ata o 27 de xullo. A cota xeral é de 65 euros por participante, mentres que para un xogador da escola noiesa será de 55 euros. Haberá un desconto do 30% para o segundo irmán, que pasará a ser do 50% no caso de anotarse un terceiro. A cota inclúe a equipación oficial do campus de verán formada por unha camiseta e un pantalón. O club tamén vende a anunciar que se está a chegar os últimos días nos que os abonados poden renovar o seu abono no local do club, prazo que remata o vindeiro luns.